Non sei come vou facer estar ou non, pero a cosa, as casas, por eso, sí, que despois, claro, tú que non me vai notar é a baile, Non, por que? non, que non quero ali, que eso que está non é baile de salón. Sí, este ano hai baile de salón. Non hai danza do mundo. Para hoy. Entonces igual non tamén baile de salón, non se cabe dunha ali na calle da Duarte, que non nada de calle. Ti vas a ir, non? E agora están como oro en pan. Para poder traballar é normal que teña aquí. Traballar. Non, espero que eu tenho máis no... De momento estou eu. Ay, cómo lo hace. Mira.